Pero ti crees que... Sí, home, sí, ti tranquilo, xa verás como lles caes ben. Este quen é? Chámase Xoán. Edu, xa é o segundo que traes, non ves que así nos comprometes? Bo, ti sempre igual. Pero é que é verdade. Isaac, ti que dis? Haberá que poñelo a proba, non si? Toma, chámase Gus. Fala con el e xa che pon ao tanto. Vale, gracias. Ata logo. Ata nunca, diría eu. Gus. Ante todo, imos ser rápidos e discretos. Non queremos malos rollos nin soplóns, ok? Xa. Toma, onde agocharías isto? Mal, ti es menor de idade, non? Pois é tan doado como metelo nas pelotas. A policía non te pode cachar aí sendo menor, debes ser discreto, porque se te ven metelo, sei que poden facelo baixo supervisión. Merda, a policía, corre. De puto milagre. Tío, eu non quero problemas, eh. Xa, como a todos. Bueno, ti dille a Isaac e a Lois que tes o meu visto bo. Moitas gracias. Xoán. Pensaba que non ía volver tocar o carallo por aquí. De que vai Gus? Di Gus que... Xa imaginamos o que di ese mono do carallo. Se volvese ao seu país... Manda carallo, un galego racista, se nós fomos emigrantes case toda a nosa historia. Bo. Xoán, esta é a derradeira oportunidade para comezar a traballar connosco. Tes que entregar este talego a unha mula que... Pero ese sempre foi o meu traballo. Ti o dixeches, foi. Agora vai sendo hora de ampliar territorio e reducir competencia. Se eu non lle faría dano a unha mosca. E logo Lois? Nós, canto menos deamos o cante, mellor. Creo que coñezo a persoa perfecta para ese traballo. Hostia, cacho animal. Xa cho dixen eu. Este tío é moi bo. Pero ímolo axudar, que o vai matar. Eh, tío, pero que fas, joder? Quérolle deixar claro que este é o noso territorio e non consinto que ande por aquí. Entendiches? Ao final valo matar ti. Teno ben merecido. Según teño entendido, a ese rapaz non lle falta de nada na casa e só vende pa ligar. Esa falta de autoestima reméxeme o estómago. Non. Non o volvería a facer. Xúrovolo. Iso espero. Xa, non dis nada máis, eres ben eslamiado. Despois do discurso de Roy non hai nada mellor que decir. Veña, marcha. Ala, xa viñemos. O Nico ese saliu cagando hostias como unha maricona. Polo visto saíu todo ben. Ben feito, Roy, dende agora traballas para nós. Se seguimos así, imos ter que ir facendo un ERE deses, non? Diso xa falaremos, agora hai que traballar. Pero ti que fas? Nunca me caíches moi alá, pero ahora decátome de que es un racista de merda. Ademais, este negocio gústame, e non penso permitir que alguén coma ti me dé ordes. Ei, que pasou? Verás, digamos que Eloi sufriu unha eventualidade e é difícil averiguar a razón ou a forma na que sucedeu. Non lle des máis voltas, que está a pasar? Neste momento non pode facerse cargo do seu posto e necesitamos a túa axuda para substituílo. Pero que pasou? Pelexouse ou? Si, Xoan, si, unha batalla contra aquilo do que non se sabe a existencia. Que está enfermo? Non, é contra algo máis inexistente, pero que está aí. Ai, que carallo, Isaac, non me toques os collós. Que está a pasar? Lois está morto, Cona. Mataron onte na casa. Non se sabe quen foi. Como que...? Non quería que te preocuparas. Es apto para exercer o cargo de Lois e necesitamos que o fagas. E que pasa cos demais? Queredes que tome morra? Diso nada, meus. Chamádeme merda se o que queirades, pero non quero estar máis convosco. Eu corro o mesmo risco que a ti. E se ti queres levar unhas hostias, vou poñer eu a meixela. Ide a tomar polo cu. Por favor, Xoan, pénsao. Estamos pasando por un momento complicado e tesnos que axudar. Es ti ou Roy. Eu non teño que cuidar de ninguén, nin preciso que ninguén me coide. E vós deberíades facer o mesmo. Falade con Roy, que el seguro que está encantado de levar unhas hostias por vós.